Ribeira terá un parque canino en Cubeliños grazas a unha achega da Xunta. O Goberno galego investirá 60.000 euros na súa construción logo do convenio asinado entre o Concello e a Consellería de Medio Ambiente. A conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático Ángeles Vázquez visitou esta mañá Ribeira para asinar un protocolo de colaboración coa alcaldesa María San Pedro. Nesta ocasión, a Xunta destinará 60.000 euros para construir un parque canino no lugar de Cubeliños. Grazas a este investimento, o municipio terá un lugar seguro, funcional e adaptado ás necesidades dos cans e das familias. Temos 840.000 animais de compañía registrados. No caso de Ribeira son uns 7.300. Estamos falando de que temos un animal de compañía e, polo tanto, podemos que dicir un can por cada 5 veciños e veciñas de Ribeira e, polo tanto, hai que darlle unha solución. Ten que haber espacios donde convivan os veciños, pero ao mesmo tempo que non dea problemas en outros espacios onde poida que outra xente este con cativos e non lle apeteza que estén os cans. San Pedro realizou unha proposta á Consellería que dirixe Vázquez e que será unha realidade. Hoxe deuse un paso importante cara á construción deste parque canino coa firma do protocolo de colaboración entre as dúas administracións. O Concello pon a disposición unha parcela de uns 2.000 metros cuadrados nos cales a Xunta de Galicia vai sufragar íntegramente un parque canino en Ribeira. Son máis de 60.000 euros, donde, aparte de estar pechado, pois os cans van a poder disfrutar, porque é certo que hai algo que temos que facer cos animais de compañía. Non nos podemos ter seguido nun piso, sino que, bueno, pois teñen que ter espacios. E ese espacio, bueno, pois ten dende un parque en sí, para que poidan xogar, pasando por unha fonte, dispensadores para bolsas, para poder recoller os seus excrementos. Ribeira terá así un servizo que define de fundamental e que contará co apoio da Xunta. Os animais de compañía son fundamentais. Onte celebrábase o Día Internacional dun animal de compañía o máis leal e o máis fiel como son os cans, e non podemos simplemente decir que nos gustan, sino que han de ter o seu espacio. En Ribeira van a ter un novo espacio, imos asinalo e despois desta asinatura en breve xa comenzarán as obras e eu agardo que antes de que remate este mesmo ano pois xa se dispoña de un novo parque canino en Ribeira. A alcaldesa de Ribeira agradeceu a achega da Xunta para poder contar con este espazo de esparexemento para que os cans poidan desfrutar con seguridade. Vamos a dar tamén un paso importante, non? Levamos pouco máis de 8 meses no goberno e seguimos a facer cousas, seguimos a facer proxectos, iniciativas que nos demanda a veciñanza, que creemos que son importantes para o progreso de Ribeira. En este caso estamos a falar de un parque canino que, como ben decía a conselleira, no noso municipio temos máis de 7.000 animais de compañía e, polo tanto, estamos a falar de que tamén son parte importante da nosa vida, dos núcleos familiares, da vida social do municipio, e que precisan eses espacios de lecer, de ocio, de dispersión. Neste caso, vamos a poñer a disposición da Xunta de Galicia esa parcela de 2.000 metros que se atopa na zona de Avesadas Cubeliños, digámoslo así, no comezo do que é tamén un paraxe natural como é ese paseo do río Pedrín. A Consellería de Medio Ambiente asumirá o custo íntegro da actuación e encargarase de licitar e executar os traballos, mentres que o Concello porá a disposición e libre de carga os terreos necesarios para acometer as obras de construción previstas, ademais de facerse cargo do posterior mantemento e conservación das instalacións unha vez rematada a intervención.